na luz do teu pentagrama. Para Luísa Villalta. Pasearei contigo, mestra, voando entre notas brancas, negras, silencios, entre sons acompasados de armonías presentidas, calsereas, así tan vagabundas. Seremos compás errante, voz salvaxe e fuxitiva no pentagrama do teu mar, Luísa Villalta. Caracolas que xogan entre escumas, rítmicas ondas seducidas que escoitan o latexo do océano en cada pinga de sal. Levabas o teu violino e o atril, o libro de poemas e a rosa dos ventos ao concerto, o gran concerto expansivo, cósmico e abisal, onde as musas provocan os eclipses. Alí, onde a lúa e as constelacións xiran na galaxia dos teus ollos e no lombo repousa angelical en leito morno o arco, a corda e o mastro do navío que non volve. Pulsaba o mar do teu corazón cada latexo, un do, un la, un si bemol atormentado. O outro lado da música, a poesía, solta o vento a súa oración. Somos náufragos, Luísa, mais hai faros entre a néboa que aínda deixan ver estelas corredoiras onde soñarnos libres e papiros no astral nos que algún poeta escribe aquel teu rebulir e arde todo o universo na luz do teu solpor.